amigos e amigas, son Antón. Como sabedes, este ano 2021 é ano santo e decidín facer o camiño unha vez máis. Pensei facer o camiño francés, desde Roncesvalles, pero con isto do coronavirus e as restriccións de fronteiras, pensei en facer o camiño inglés. Pero antes de comenzar, imos recordar unhas cantas cousiñas. Por exemplo, cando comezou a peregrinación a Santiago? Pois direivos que o ano xacobeo ou ano santo comeza no século IX, cando se descobre o sepulcro do apóstolo Santiago. Despois de este achado, convértese nun destino mundial de peregrinaxe. É un destino cultural e religioso, mundialmente coñecido. Cada canto se celebra o ano santo? Os anos santos son cando o 25 de xullo, día de Santiago, cadra en domingo. O ano 2010 foi o último ano santo, e este 2021 toca ano xacobeo. O próximo será no 2027. Entón, se calculamos, o ano xacobeo só dase 14 veces cada 100 anos, o que fai que o xacobeo 2021 sexa algo único e a peregrinación aumente considerablemente. O Camiño de Santiago marcou a millóns de persoas que o percorren cada ano, xa sexa por devoción, reto deportivo, superación persoal ou a conexión coa paisaxe cultural e natural sendo os anos xacobeos, como este, os de maior afluencia. Ademais, existe a obtención do perdón polos pecados chamado xubileu. Os roteiros do camiño. Desde a creación deste camiño de peregrinación ata a capital galega, xordiron unha rede de camiños que comunican os lugares máis distantes e de Europa coa tumba do apóstolo. Estes roteiros representan gran parte do noso patrimonio cultural. Ata hai un que parte da Antártida, con nada menos que 14.075 km de distancia. Bueno, amigos, despídome ata a próxima semana, na que vos falarei de como temos que preparar o camiño e o habituallamento que temos que levar. Ata a próxima!